Ben, bos días. Queremos presentar hoxe en sede parlamentaria a nosa alternativa integral polo territorio, da que xa levamos falado moito tamén na propia Cámara, tamén na propia sociedade, pero hoxe queremos presentarvos o plan completo. E isto por qué? porque despois de darles incluso un período de confianza ao Partido Popular, despois do Domingo Negro, do 15 de outubro, despois da vaga de lumes, o único que fixo o Partido Popular foi queimar o futuro de Galicia. E non queimou o futuro de Galicia durante esa fin de semana, senón durante todos os meses que viñeron despois, sigamos a alternativa ninguna pretenderon quemar o futuro de Galicia mediante unha manipulación informativa desde o primeiro momento para facer creer a xente que isto non tiña a gravidade que realmente tiña. Pretenderon queimar o futuro de Galicia mediante unha manipulación dos sentimentos da xente, falando de, eh, falando de, de terrorismo incendiario cando non era un asunto de terrorismo, como demostrou a propia Fiscalía de Medio Ambiente. Pretenderon manipular mediante a censura, evitando que a Comisión de Estudio deste propio Parlamento abordase integralmente a cuestión Que hai detrás de todo isto? Para en Marea é clarísimo, en primeiro lugar, unha incompetencia recalcitrante do Partido Popular para empezar na propia fin de semana a hora de xestionar a emerxencia, pero tamén despois, un abandono absoluto das víctimas dos concellos que se sentiron e se senten ainda a día de hoxe absolutamente desvalidos da propia administración pública e finalmente, sí, tamén dos traballadores e das traballadoras dos servicios de extinción de incendios, de prevención de lumes, de emerxencias, etc. Todo isto por qué? porque Marea entende que hai intereses espurios detrás, intereses espurios, tanto co sector forestal como cas co industrias extractivas que están moito máis cómodas cun territorio abandonado e que non teña futuro, que cun territorio vivo que teña capacidades de desenvolvemento endóxino. Pero ninguén cree hoxe xa a Núñez Feijó porque a súa imaxen de vos gestor que imouse durante o Domingo Negro. E unha prova máis da súa incompetencia e das súas mentiras Temola, eh, que despois do seguinte pleno onde anunciou 30 medidas para loitar contra os incendios, vemos que a día de hoxe non foi implementada ninguna delas. Donde van esas 30 medidas? Pero, sobre todo, aprobamos uns orzamentos hai apenas un mes. Onde vai a dotación orzamentaria para facer cumplir esas medidas? e en ningures. Solamente verían vostedes as medidas orzamentarias en algún sitio, nas emendas que propuxo en Marea e que foron rexeitadas absolutamente polo partido do goberno. E todo isto por qué? Porque temos un presidente que se chama Núñez Feijó, con F de fracaso, o perfeito incompetente, que non ten ningún problema, unha vez máis, e tamén este tema, en deixar que o noso futuro se queime. Que vai facer en Marea? Que está facendo en Marea? En primer lugar, non resignarnos, a un futuro onde o Partido Popular está queimando as nosas posibilidades de sair adiante. En segundo lugar, non tragar nin coa censura, nin coa manipulación informativa e, por todo isto, presentar en todo o país a nosa alternativa polo territorio. Non estemos clara unha cousa, que existen dúas realidades que son complementarias, pero que son diferentes. En primer lugar, a incapacidade de xestión das emergencias durante a vaga de incendios que tivo lugar os 14 e 15 de outubro é unha realidade. A incompetencia na xestión da vaga de lumes e o outra realidade diferente, pero complementaria, é a necesidade de abordar todo este tema de forma transversal e de forma integral. Os lumes non son un problema forestal, sino que son un problema territorial. E por iso, como eles non quixeron abordalo eh, na propia comisión de estudio, nin darlle esa comisión o rango necesario para poder facelo, e polo que en Marea vai explicalo dentro e fora do Parlamento. O sitio de Marea, dixémolo desde o primeiro momento, xa antes de presentarnos as eleccións, era nas institucións, pero, sobre todo, era na rúa. Non somos conscientes de que no Parlamento é un estatu quo que marcaron as eleccións, pero somos máis conscientes ainda de que o estado de opinión da cidadanía vai evolucionando. E a día de hoxe hai moita, moita xente decepcionada polo Partido Popular ainda despois de votálo porque a xente puido votar PP, pero non quería que nin que llardese a casa, nin que llardese o monte, igual que tampouco quería que a deixasen sin médico ou sin sanidade pública. E por iso é moita xente decepcionada e en Marea quere a toda esa xente ofrecerlles unha alternativa. Por iso, desde Marea, lles anunciamos que estamos realizando e faremos intensificaremos a partir deste momento unha serie de encontros por todo o país onde explicaremos e onde explicamos a nosa alternativa polo territorio. Esto ben sintetizado no boletín que eis vimos presentar tamén esta propia mañán, onde damos conta dese, dese discurso que desenvolve integralmente en Marea. En que consiste ese discurso? O discurso de Marea é un discurso continuo e coherente en materia territorial, en clave de país, que xa enunciado muitísimo antes de que tuvese lugar a vaga de lumes. E quero recordar neste sentido que os deputados que me acompañan hoxe, eh, Paulo Aquinteiro e David Rodríguez, os encargados de Marea da área de medio rural, xa presentaron no mes de xuño un decálogo cunha serie de medidas que buscaban un rural vivo que, por medio diso, procurase a disminución do risco de incendios. Sabemos que un rural ben xestionado e un medio rural ben xestionado impiden a producción dos lumes. E fixemos isto, entre outras cousas, porque nos, en Marea, sí que aprendimos unha sinanza que nos deron os incendios que se produciron no centro de Portugal, os incendios de Pedro Gao. E a partir de aí aprendemos que había que mellorar moitas cousas no noso país. Tomamos nota inmediatamente e por iso xa no mes de xuño e aí ben relacionadas unha serie de medidas que xa presentamos antes da da propia temporada de incendios, vimos que había que reaccionar, algo que non foi escoitado pola Xunta de Galicia. Logo dos lumes, en Marea foi tamén a, a primeira forza política que reaccionou. E así, no primeiro pleno que tuvemos, despois deses incendios forestais, en Marea tratou de presentar un decálogo de medidas de emerxencia que, como recordarán todas e todos, nos foi vetado polo propio presidente do hemiciclo e tuvemos que presentarlas fora, se recordarán, despois de que a mí mesmo me negasen a palabra para facelo. E as de medidas de emerxencia supuñan paliar, en primer lugar, a dor das vítimas e, en segundo lugar, evitar que as condicións de erosión do chan e todos os prexuizos ocasionados polos lumes fosen a máis. Conclusión desa, dese intento, imposibilidad absoluta de facelo pola cerrazón do Partido Popular. E, en terceiro lugar, en Marea tamén presentou no, xa no propio monográfico que tivemos neste Parlamento e, posteriormente, intentou facelo na Comisión de Estudo, ainda que sin éxito tamén pola censura do Partido Popular, unha alternativa integral para loitar contra os incendios forestais, para loitar por un territorio vivo esa alternativa, que, como vostedes saben, para nós non é unha cuestión meramente forestal, sino que é unha cuestión territorial, basease en cinco puntos. En primeiro lugar, na necesidade de coordinar mellor o sistema de emergencias, de mellorar, reforzar e publicar os servicios de prevención e extinción dos incendios forestais. En segundo lugar, en garantir unhos servicios mínimos esenciais en todo o medio rural para que a xente non se vaya das nosas, nas nosas vilas e aldeas para que existe un territorio con xente que poda xestionar mellor o noso entorno rural. En terceiro lugar, asumir o cambio climático e adoptar medidas que señan coherentes con ese cambio climático. En cuarto lugar, a adoptar un novo modelo forestal e un novo modelo agrogandeiro baseados na multifuncionalidade e na recuperación do valor das terras abandonadas e, finalmente, asumir a necesidade dun novo modelo territorial, dunha nova relación entre os espacios urbanos e os espacios de carácter rural para evitar que volva a suceder como sucedeu no mes de outubro, que os incendios cheguen ao corazón da cidade de Vigo ou da cidade de Ourense por medio da asfixia do lume que se producía nos, nos concellos colindantes. Ben, como íbamos desenvolver desde Marea todas estas actividades? En primer lugar, percorrendo o país. Comezamos a petición das propias mareas locais a facelo por aquelas comarcas máis directamente afestadas por os lumes forestais. Comezamos en Neda, seguimos en Cervantes, logo en Nigrán, posteriormente en Ponte Caldelas. Agora temos previsto facelo no entorno da Cañiza, no entorno, da, no entorno do Ribeiro e posteriormente faremoslo nas sete cidades do noso país. Por qué? Porque pensamos que a alternativa territorial é unha alternativa que debe de implicarnos a todos e a todas. Non é un fenómeno xa estrictamente rural, nin principalmente rural. É, unha, é un fenómeno que afecta a todo o territorio. Como chegou a decir algún investigador da USC, é sobre todo e ante todo xa un problema urbano porque a sociedade urbana é a que se beneficia ou se prexudica tamén do propio Estado eh, do abandono do noso territorio, particularmente do medio rural. Vivimos do que producimos tamén no medio rural e, polo tanto, as cidades teñen que estar implicadas eh, neste sentido. Ese desenvolvemento desa serie, de, desa serie de xornadas acompañámoslas do boletín que hoxe estamos aquí presentando e que sintetiza o discurso político de Marea. En segundo lugar, e como colofón desa presentación por todo o país eh, desta alternativa, culminaremos cunha xornada parlamentaria. En Marea celebrará no Parlamento de Galicia no mes de abril unha xornada onde traeremos a algúnas das persoas que o Partido Popular vetou para a Comisión de Estudio. Eles non queren traer os bombeiros forestais e o personal de emergencias que interveu na vaga de lumes? Non os traeremos. Traeremoslo ao Parlamento para que, ainda que non comparezan eh, na comisión, polo menos podan explicar a súa propia experiencia, facer a propia crítica, evidentemente, pero é sobre todo que o que nos interese en Marea formular unha alternativa para que isto non volva a suceder. Ben, eh, en segundo lugar, faremos o mismo tamén con aquelas persoas de reputada eh, currículum científico que tamén foron vetados polo Partido Popular e que non entendemos por que non se quere escoitar a aquelas persoas que saben foron autorizadas algúnas, pero outras non baixo ningún concepto porque non queren escoitar o que é unha verdade incómoda e a verdade incómoda é que o Partido Popular nin fai nin quere facer e, polo tanto, nós non imos permitir que nos queimen o futuro e, por iso, culminaremos todos estes encontros cunha grande xornada parlamentaria en Santiago para falar destes temas. E, finalmente, como desenvolvemento en paralelo e a pesar de toda a censura que nos levan feito en vía parlamentaria singularmente por medio da comisión e tamén cortándonos a palabra nos debates parlamentarios presentaremos como culminación unha serie de baterías que sinteticen esta posición política integral de Marea. Ao final, que é o que queremos? Que é o que en Marea presenta a sociedade? Unha alternativa integral por un territorio por un territorio vivo. Por eso nos dixemos desde o primeiro momento e seguimos insistindo na necesidade dun grande pacto nacional polo territorio. Nós estamos dispostos a chegar a acordos con todas as forzas políticas, con todos os sectores sociais pero necesitamos un acordo de país que nos vincule non a un, a dous, a tres ou a catro anos, tenos que vincular interxeracionalmente. Por que? Porque as políticas forestais son a longo prazo. As políticas agrogandeiras son a longo prazo. O desenvolvemento dun novo modelo urbanístico e territorial é a longo prazo. A aposta porque non se abandone o rural ou incluso para que non se produza a implosión demográfica son políticas de longo prazo. Por lo tanto, require un compromiso de toda a sociedade e ese compromiso de toda a sociedade é o que Marea e es ven a presentar oxe, porque nos, sí, estamos preocupadas polo futuro do noso país. O boletín está ben ou non? Se si queren formular unha pregunta a min ou a calqueira dos deputados que me acompañan, pois pues, estamos a vosa disposición. Ben, eh, o futuro do país é bastante máis prioritario que o futuro de Marea. De feito, en Marea xurdiu para garantir o futuro do país, para darlle o país unha alternativa que fose viable para as maiorías sociais, onde fose máis fácil vivir, onde fose máis fácil ser felices, e, desde logo, o que presentamos hoxe é unha alternativa que entendemos que avanza nese sentido. Non estou fuxindo a pregunta, pero o que estou facendo é mostrar e demostrar Para que naceu en Marea? Naceu para iso, para darlle futuro país. Eh, temos unha maioría gobernante que é incompetente. E que é incompetente, demostro, día a día. Un día demostro na sanidade, outro día demostro no ferrocarril, outro día no financiamento, outro na P9, e desta volta demostro na xestión dos lumes. Polo tanto, noso que facemos é formular alternativas. Por que? Porque é certo que en 2016 houve moita xente que confió no Partido Popular. Pero esa xente a día de hoxe está decepcionadísima como non máis decepcionados? Hombre, calquera estaría decepcionado. Eu non votei Partido Popular, pois se votase estaría super defraudado. Entón, gustaríame tamén, se tu tives votado o Partido Popular, ter oxe unha alternativa que me permitise ter esperanza. E en Marea é a alternativa de esperanza. E iso foi o que fixemos tamén esta fin de semana, seguir construindo e seguir ponendo ferramentas para que esa esperanza este articulada políticamente en todos os concellos do país. O sábado tivemos un encontro municipalista onde xa mareas que teñen grande vigor social, grande vigor político, eh, grande capacidade de articulación nos seus propios territorios, establecen claves de actuación para reforzar esa presencia e esa implicación social. E o domingo, o Consello das Mareas tamén eh, acordou seguir arropando, seguir acariñando os movimentos, os movimentos de carácter municipalista para reforzar a súa presencia, non solamente alá onde existen mareas, sino alá onde as mareas ainda se están formando. Somos un proxecto de carácter nacional e temos vocación de futuro, temos vocación de permanencia. Dixémoslo desde o primeiro momento, en marea chegou para quedarse. Que ninguén se leve a engaño. E sentimos decepcionar o Partido Popular que pensaban que isto iba a ser unha moda. Non, non. Esta é unha moda que naceu para quedarse. Nacemos porque o país necesitaba unha alternativa que dese futuro e que dese esperanza ás maiorías sociais. E, polo tanto, en tanto iso sexa necesario, e será, e se está demostrando que é moi necesario, nos vamos a seguir afortalando ese proxecto. En canto a última parte do que vostede me comenta, eu tamén son partidario da feminización da política e, polo tanto, eh, a, nosa, a nosa intención é seguir promovendo sempre que seña, sempre que seña posible en todos, os, en todos os organismos, tanto dos que dependen de mare a nivel interno como na posición política da nosa actividade, a presencia eh, das molles na mesma condición que os homens. Os estamos aquí tres persoas, claro, cando estamos tres sempre hai algun forma de desempatar porque eh porque son así as cousas, pero en todo caso sempre, incluso nas propias comisións parlamentarias, en o traballo que desenvolvemos, sempre eh procuramos un equilibrio de xénero por unha razón, eh porque ese é o equilibrio social, o único equilibrio social histórico aceptable para nos, e ademais que temos que promover e temos que falar del como fixo ante Yolanda, por unha razón porque vivimos ainda nunas, nun, nun contexto social moi desequilibrado a nivel de, a nivel de xénero. Esa, esa diferencia histórica como consecuencia eh, do patriarcado non foi recuperada e, polo tanto, nos temos que ter un papel activo niso e falar diso sempre que se sempre que xa necesario. Polo tanto, ese papel de feminización da política desexable tanto en Marea como no resto de forzas políticas. Por que non? unha presidencia de Ciudadanos, non a muller. Sí, se si algo caracterizou sempre o espazo político de Marea é eh, o respecto á autonomía das Mareas locais. E, de feito, en Marea xorde eh, impulsada por varios vectores concorrentes. Eh, determinados partidos que, como explicou moitas veces o profesor Beiras, son os motores auxiliares do espacio político de Marea, as propias Mareas municipalistas que querían dotarse dun proxecto político nacional eh, que dese, eh, que dese cumprimento tamén as propias ansias de cambio político e despois o espazo cidadán non articulado incluso a nivel municipal pero que quería un cambio político entre, entre xente entre a cal, por exemplo, independente me incluín no seu momento non? Eh, polo tanto, todos sumamos a distintos niveis, non? O que é evidente tamén é que o Xen Marea ten unha logística, ten uns medios que quere poñer o servicio eh, do espacio municipal. E, polo tanto, eh, o, que, o que aprobamos onte no Consello é establecer un un, pues, un proceso que nos leve en primer lugar escoitar o conxunto das persoas inscritas por iso eh, tamén tenemos próximamente outro encontro municipalista máis onde, onde preguntemos directamente as persoas inscritas que esperan de marea para as eleccións municipais e a partir de aí, pois, pues, nos no plenario, pois, pues, debateremos esa serie de propostas eh, para ver cal debe de ser a, a posición de Marea. En todo caso, e iso é o que nos caracteriza fronte ás demais forzas políticas, o respecto á autonomía política das mareas locais é total, hasta o punto de que son soberanas eh, incluso xurídicamente. ¿no? Que pasa? Que nos compartimos principios, compartimos valores e eh, compartimos a forma de, de ver a vida. ¿no? E, aparte, estamos integrados uns e outros eh, por un corpo humano Eh, moi semellante, non? De tal maneira que que a sintonía e a a polifonía que compoñemos entendemos que é a perfecta por noso país. a proposta de Santos de que de e A día de hoxe todo o mundo sabe que que as mareas calquera que seña denominación que acollen en cada unha das localidades porque saben que tampouco hai un nome concreto en cada concello nun sitio se chama Compostela Aberta en outro lado de Mare Atlántica en outro sitio de Lugo Novo eh, algunhas levan a palabra marea, outras non o levan, pero todo o mundo hoxe recoñece que ese son os espacios de encontro e os espacios de unidade popular, da que participa dunha forma imprescindible, por suposto, podemos. Todas as moléculas que forman a auga son imprescindibles, todas, e non poderíamos eh, saciar a nosa sede sen ningunha delas, pero ao mesmo tempo que sacia a sede é a unión de todas as moléculas. Por lo tanto, eh, todas son necesarias tamén esa nos pensamos que a forma que e o nome que adoten, eso depende de cada, de cada unha das mareas municipais, e, por lo tanto, eh, nos entendemos que a día de hoxe, non? As referencias municipais e municipalistas dos nomes que foron adoptando, pois pues, se foron consolidando, e hoxe non, non albís con alternativa a un nome como Compostela Aberta, non? Pero todo mundo sabe que o espacio ideolóxico, o espacio político de Podemos está referenciado tamén en Compostela Aberta. Por lo tanto, eh, o do nome casi secundario, non? importante é eh, cal é o proxeto político e os nomes será o que decida cada marea municipal que para iso teñen autonomía.